Ordinaria do Pleno, que ten na orde do día 6 puntos. Excusamos tamén a asistencia da concelleira Noelia Castaño, do BNG, que excusou a asistencia. Damos paso ao primeiro orden. Dación de conta da resolución da Alcaldía do 23 de maio de 2025 ao 19 de xunio de 2025, da resolución 618/2025, do 23 de maio de 2025, resolución 740/2025, do 19 de xuno de 2025. Alguna cuestión, PSCT? Perdón, teño unha cuestión, pero prefiro tratala despois en rogos e preguntas. BNG? PSOE? Vale. Pasamos ao seguinte punto, dación de conta do persoal eventual. Como marca o cumplimento da lei, traemos aquí a dación de contas, que tal e como nos permite a lei, a 2 persoas de persoal eventual. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Moi ben, pasamos ao terceiro punto. Aprobación do regulamento de condicións de prestacións do servicio de atención temperá dos concellos de Teo e Ames. Por favor, señor Cerqueiro. Boa tarde a todos. Nada, como falamos na comisión informativa, simplemente é un trámite legal, non? Para eso, a aprobación dun regulamento onde marque un pouco os puntos de traballo do Servicio de Atención Temperá. E, lóxicamente, como ben sabedes, o servicio está entre o Concello de Teo e o Concello de Ames e está consensuado por ambas partes. Nada máis, non sei se tendes algunha dúbida ao respecto. PSCT? Bueno, como falamos nas comisións, entendemos que é un traballo máis técnico, ¿no? que político, además acordado e consensuado entre dúas administracións. Nos imos votar a favor, como fixemos na comisión. BNG, por favor. PSOE, por favor. Ben, nós tamén estamos de acordo, nos parece que é necesario e que está sendo productivo, e se nos gustaría coñecer algúns datos deste servicio, como é o número de usuarios, a posibilidade de ampliación e se ahora mismo temos lista de agarda. Vale, Señor nada. Cerqueiro. Sí, número de usuarios exactos ahora mesmo non o teño. Sí que xo facilito sen problema, dende logo. Posibilidade de ampliación, cabe recordar de que xa ampliamos un profesional e medio para intentar cubrir as plazas da Garda. E ahora mesmo sí sei que hai a Garda, pero non tanto como antes, non teño os datos exactos para poderche dicir, pero sí sei que se baixou considerablemente gracias a ese esforzo entre o Concello de Teo e o Concello de Ames en ampliar os profesionais. Pero, bueno, non hai problema, que tomo nota para pasarche os datos. Posibilidade de ampliación. PSCT? Alguna cuestión? BNG? PSOE? Bueno, pois procedemos a votación. Votos a favor? 9 votos a favor? No, 9 non. Espera. 14 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Moi ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 4, aprobación da delegación da Inspección de Impostos sobre Construcións, Instalacións e Obras, é dicir, o ICIO, e da taxa de licencia urbanística da Deputación Provincial da Coruña. Bueno, pois isto xa deu a comisións, como explicamos nas comisións, isto é igual que outros impostos que estamos delegando, neste caso sería unha inspección do imposto do ICIO, que estamos delegando na Deputación, porque, bueno, aquí, evidentemente, ante a falta manifiesta de recursos, é dicir, de persoal, pois temos que vémonos abocados para ser eficientes e delegar esta inspección no ente provincial, que, bueno, que neste caso sería o competente para a comprobación de todo que sexa, bueno, que todo declarado sexa correcto. O obxectivo da inspección de ICIO é determinar, unha vez rematadas as obras, o coste real e efectivo das mesmas. Este coste efectivo constitúe a base impoñible do imposto e corresponde á Administración a súa comprobación. Como ben digo, aquí non temos recursos propios como para asumir esa inspección, polo tanto, o que propoñemos aquí é a delegación no ente provincial. Bueno, este tema preguntaba nas comisións como iba a ser o que é a delegación e era un pouco como vos expliquei. Non sei se tuviste a oportunidade de preguntar en tesorería as dúbidas que tuverades, que así os convidei, pero aparte deso, nos vamos a mandar un fichero
con todo o que son a recaudación e todos os datos, e eles determinarán que casos son susceptibles de, pois, a lo mellor, por poner un exemplo, unha persoa que presenta unha licenza para pintar unha fachada, se o prezo máis ou menos coincide cos precios máis ou menos de mercado, pois entendo, pero ese xa quedaría ao seu criterio. PSCT, por favor. Sí, a verdade é que o tema xa nas comisións nos xurdiron algunhas dúbidas e logo, claro, hai unha cuestión que sería a letra pequena, non? De o tema de delegar todo isto na Diputación Provincial de Coruña e que eles sí que teñen un recargo sobre estes impostos, que é do 5%. Sí. Entón, claro, estamos falando xa de un volumen de impostos delegados tan alto que o 5% dese importe de volume de delegados quizás sí que xa nos daría para crearnos un posto de traballo para unha oficina de recaudación municipal. Bueno, non sei, quedándolle voltas, claro, se é un imposto, se é unha cuestión puntual que imos delegar, pois eu entendo que, bueno, que hasta pode ser que nos compense. Creo que se a liña de goberno vai ser delegar todos os impostos que se podan na Diputación da Coruña, creo que a liña contraria á nosa idea, que sería fortalecer unha oficina de recaudación municipal. Por este motivo, imos votar en contra. BNG, por favor. Bueno, nos algunhas das dudas xa nas comisións quedaron aclaradas, o que sí que me gustaría saber se hai un estudio do que se aforra realmente para saber exactamente o que di a compañeira, se nos compensa facer isto ou nos daría exactamente igual. Non sei se o hai, se fixestes un estudio de canto se aforraría, se nos podedes dar as cifras, máis que nada para manexalas e polo resto nada máis. PSOE, por favor. Sí, bueno, nos, unha vez valorado, estamos de acordo, nos parece unha posibilidade viable, tendo en conta o funcionamento e a prestancia da Diputación para este tipo de funcións. Gustaríanos agradecer a colaboración e a labor da Diputación na Coruña con todos os concellos cos que colabora, especialmente no noso caso, e sí, tamén concordo cos compañeiros en que habría que darlle unha volta a esta falta de personal e como intentar solucionala para intentar desviar o menos posible ao resto a outras entidades. Bueno, pois, por respostar, efectivamente, nos cobran no 5% e a diferencia está en Eloi, o portavoz, do BNG, o non cobrar nada, porque evidentemente non podemos facer as inspeccións e dar por boa fe todo o que nos presenten, ese é o estudio de costes, o cobrar o que eles, digamos, podan inspeccionar. Decirche que estades en contra desta línea, bueno, me sorprende moito, porque eu es das primeiras delegacións que fago na Diputación. Eu todos os impostos que teño aquí delegados na Diputación o fixéchedes vos. Polo tanto, non sei de que línea me falas, a lo mellor agora cambiaste desde línea, non pasa nada, pero bueno, o que é medible non é opinable, as cousas son así. E decir, Maite, portavoz do PSOE, que, lóxicamente, a Diputación ten unha función pola que cobra un 5%. Colaboración gratuita sería moi de agradecer, igualmente agradecemos o servizo do que, evidentemente, algún sentido ten que ter, aparte de repartir o diñeiro que lle corresponde a cada concello. Polo tanto, bueno, creo que agora mesmo, efectivamente, a falta de personal estamos intentando subsanarla. Ben vedes os orzamentos que veñen aquí todos os anos, non como antaño, no que intentamos aumentar a plantilla, pero bueno, as cousas son como son. Vos vedes o traballo dos técnicos e esta é a casa que, bueno, que nos hemos encontrado. Evidentemente, todo vai crecendo co tempo e hai que mellorarlo, pero claro, venir aquí ahora a falar de unha oficina de recaudación cando temos un informático, cando temos unha persoa só de personal, cando en secretaría estamos todo o día, ademais, urbanismo saturado, porque vos vides as mesas de contratación, ben vedes que estamos traballando a reo, aínda que se intenten mandar mensaxes contradictorios, pero esa é a realidade. PSCT? Nada, simplemente, bueno, penso que o tema da auga sí que se cambiou a Diputación Provincial de Coruña aquí en pleno, non? Ou non? Dis que todos os que se derivaron á Diputación de Coruña xa estaban de antes, pero eu penso que todos non. Bueno, en definitiva, esa é a vosa liña de goberno. Non me parece unha cousa
pois, moi grave, non, sinceramente, me parece unha opción, e vos escolledes esa opción, creo que non se estudou o suficiente a capacidade de recaudación que pode supoñer ese 5% que nos cobra a Diputación, porque de facto estamos externalizando un servizo, estamos externalizando con outra administración, pero estamos facendo fora algo que se podía facer aquí. Entón, bueno, pues nos non estamos de acordo con iso, creemos que con o superávit, además, xa que falas de contas, que presentaches máis ese outro 5% que se nos vai elevar, sí que son unhas contas serias onde se podería facer un aumento de persoal. Portavoz do NG, portavoz PSOE. Bueno, pois volvo a insistir. Perdón, tes razón, efectivamente, é a segunda delegación que fago en 2 anos. Todo o resto de impostos os delegachedes vos, efectivamente. Aí teño que falloume digamos a memoria. Efectivamente, é a segunda que fago. Evidentemente, hai que apostar polos recursos humanos e así é o que vamos a facer. De feito, ti sabes perfectamente que despois de varios intentos aquí de RPT, agora mesmo estamos coa RPT e evidentemente salta que se precisa de máis xente. Evidentemente, decir agora que se pode montar unha oficina de recaudación, pois, home, non sei o que piñarán os funcionarios, pero evidentemente a todas luces, non, porque non damos abasto con todo o traballo que temos. Estamos traballando aquí arreo, e os técnicos máis que ninguén. Procedemos á votación. Votos a favor? 12 votos a favor, perdón. Votos en contra? 2. Abstencións? 2 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, mocións. Alguna moción de urxencia? Vale, e o Partido Popular ten outra. Gracias.
Bueno, pois se vos parece, vamos a proceder coa do BNG primeiro. Hai que votar a urxencia. Se a podes, por favor, xustificar. Bueno, a nosa moción é en defensa da igualdade contra a LGTB-fobia. A urxencia ben motivada porque o 28 de xuño é o Día Internacional da LGTB-fobia. Nos realmente estábamos agardando porque pensábamos que desde o Concello se intentaría facer unha declaración institucional ou algo similar e ao ver que non pasaba, pois ocorriuse nos facer esta moción. Bueno, procedemos á votación da urxencia. Votos a favor? 16 votos a favor. Por lo tanto, queda aprobada. Cando queira, por favor. O día 28 de xuño conmemórase internacionalmente o Día do Orgullo LGTB, en lembranza da revolta de Stonewall con a acontecida en Nova York no ano 69. Mais de medio século despois foron dándose múltiples conquistas de dereitos básicos para as persoas LGTB, grazas a unha loita colectiva infatigable. Porén, a pesar dos avances, segue a haber moito camiño por percorrer para acabar coa discriminación e a violencia que padecen as persoas LGTB ao redor do mundo, como tamén na propia Galiza. A LGTB-fobia existe aínda no noso país e conta con boa saúde en certos sectores, polo que se fai preciso continuar desenvolvendo ferramentas eficaces para o seu combate. Neste senso, compre lembrar o asasinato de Samuel Luiz na Coruña, hai só 4 anos no contexto dunha agresión homófoba. Os delitos de odio de carácter LGTB-fóbicos son os segundos máis denunciados segundo o Ministerio do Interior, só superados polos de carácter racista e xenófobo. Segundo esta mesma fonte, no Estado español foron 522 os detidos destas características durante o ano 23, incrementándose o respecto do ano anterior. Mais é preciso sinalar que a respecto das agresións LGTB-fóbicas existe unha importante taxa de infradenuncia, pois máis dun 80% das agresións sufridas, e algúns estudios sinalan incluso cifras superiores ao 90%, pois non chegan a denunciarse nunca. O informe Análise, Datos e Recomendacións para o Recoñecemento da Diversidade en Galiza, elaborado en 2023 polo Foro de Identidades e Disidencias Sexuais e no seo do Consello da Cultura Galega, advirte sobre a situación das persoas LGTB actualmente. Neste senso, resultan preocupantes os datos obtidos en varias áreas, sendo graves os do ámbito da educación, salientando que o 88% das entidades e colectivos LGTB galegos non consideran que os centros educativos do noso país sexan espazos seguros para as persoas LGTB. Non é o único estudio que alerta sobre esta situación nos centros de ensino galegos, recoñecendo que, se ben a diversidade LGTB é unha realidade cada vez máis visible nas aulas, aínda son moitas as persoas que non poden expresarse libremente sobre a súa orientación sexual ou identidade de xénero por medio das ameazas ao trato diferencial ou ao acoso, unha vez que os centros educativos non son espazos seguros. En base ás enquisas realizadas, os datos amosaron que o 81% do alumnado LGTB sufriu algunha agresión e o 69% do profesorado presenciou algunha vez agresións contra a poboación LGTB. O marco legislativo existente en Galiza é claramente exiguo, ademais de que aínda non está completamente desenvolvido a pesar de superarmos xa a década dende a aprobación da Lei 2/2014, pola igualdade de trato e a non discriminación das persoas LGTB. Esta desidia por parte do Goberno da Xunta provoca que, por exemplo, aínda non exista ningunha legislación específica que recolla os dereitos das persoas trans ou que non se teñan desenvolvido medidas concretas en materia educativa para fomentar a diversidade e combater a LGTB-fobia. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG de Teo presenta para o seu debate e aprobación, se procede polo Pleno da Corporación, esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Son dous. O Pleno Municipal reafirma o seu compromiso cos dereitos de todas as persoas independentemente da súa orientación e ou identidade de xénero e condena os discursos de odio, polo que todas as forzas representadas no mesmo asumen o acordo de traballar activamente para evitar a discriminación, non asumindo posicións LGTB-fóbicas nin establecendo acordos con forzas e colectivos que os apoien. 2. Dirixirse á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado para reclamar a ampliación de dereitos recoñecidos na legislación actual e a aplicación de medidas e políticas activas e efectivas contra o odio, a discriminación e todas as formas de violencia, racismo, machismo, xenofobia, transfobia, etc. PSCT, por favor. Bueno, pues nos imos a apoiar a moción, parecenos, bueno, a caída e efectivamente creo que aí o Partido Popular ten unha gran responsabilidade social, primeiro no Concello de Teo, porque o partido que goberna, por tanto, non pode pasar de perfil, eu creo, ante este tema, non debe, nin pode, e é un contexto, digamos, máis estatal, é certo que todos, o sea, ninguén se nos escapa, que o Partido Popular está pactando con partidos que non só negan esta evidencia, senón que, ademais, a fomentan, pois a nivel mundial
Desgraciadamente estamos gobernados por unha persoa que se declara abertamente anti-LGBT. Por tanto, eu sí que creo que, aínda que sexa unha declaración institucional, bueno, refírome a Donald Trump, porque desgraciadamente agora mesmo casi gobernan, fun como escalando, no? Local, estatal e mundial. Por tanto, rebater eses discursos son importantes porque nos ocupan prácticamente o 90 ou 80% das noticias diariamente. Eu penso que calquera xesto que se faga en este sentido, aínda que fora mínimo, xa digo que tampouco me vou a máximos, por parte do goberno local, sería unha declaración de intencións que, cando menos, bueno, penso que ven como a posicionarse, que en este caso é o que lle pido ao Partido Popular, que se posicione claramente en este sentido. Entón, bueno, nos imos apoiar esta proposta e pues, animamos ao Goberno Municipal a que tamén o faga. PSOE, por favor. Vamos a ver si, pues, como non podía ser de outra maneira, o Partido Socialista vai apoiar esta moción. Estamos totalmente de acordo en traballar activamente para evitar a discriminación deste colectivo. Apoiamos totalmente calquera ampliación de dereitos do colectivo LGTBI, especialmente nestes tempos onde as forzas de dereitas están intentando restar dereitos a este colectivo. Imos apoiala. Partido Popular. María, por favor. Boas tardes a todos e a todas. O único que vou aclarar é que, evidentemente, como sempre se pode mellorar e sempre hai que seguir loitando mentras exista, pois, efectivamente, eses ataques que non teñen sentido ningún. Pero tanto como desidia do Goberno da Xunta de Galicia cando elaborou uns protocolos para o ocio nocturno precisamente co obxectivo de poder loitar en xeral contra a violencia de xénero e en particular tamén cos casos de violencia LGTBI fóbica, pois tampouco é desidia, igual que precisamente, aínda que a moitos lles pese, dividir a Secretaría coas dúas direccións xerais e darlle peso precisamente ao traballo de igualdade e ao traballo da violencia de xénero, polo que se está a ver tamén que hai precisamente campañas máis específicas con todos estes temas que evidentemente teñen un respeto. Por parte do que logo corresponde á miña labor, este ano xunto coas técnicas xa nos reunimos para ver que cousas podíamos empezar a facer dende o Departamento de Igualdade. Non temos, digamos, nada grande específico por este día, porque efectivamente tampouco somos un concello como Santiago que pode invertir determinados cartos en determinadas campañas, pero traballaremos para iso, sobre todo partindo da educación, do respeto, que creemos que é o que realmente pode acabar con isto. Non sei se hai posibilidade de quitar exactamente esa frase. Pregunto yo, ven acá. Sí, se está convidando a transaccionar, é dicir, quitar esta frase, non politizar o que son os dereitos, se realmente nos interesan, quitar isto con que non estamos de acordo, esta desidia por parte do Goberno da Xunta de Galicia provoca que, culpabilizando a Xunta de Galicia, como, bueno, igual que o que acaba de afirmar a portavoz do Partido Socialista, falando de forzas de dereitas. O Partido Popular non está quitando ningún dereito, máis ben todo o contrario. Por lo tanto, esas afirmacións, bueno, que conteste cando poda, se quere facer un receso.
Bueno, pois, se vos parece, continuamos. Creo que se chegou a un acordo. O BNG va a pasar a leer, se che parece, ese texto como quedaría, porque o resto non se toca para nada, ni siquiera os acordos, pero, lóxicamente, a retirada dese texto, co que non estamos de acordo, para votar todos a favor. Tamén decir que é importante, é un dato importante, somos a segunda comunidade en 2014 en tener unha lei LGTBI. Eso tamén é importante. A primeira foi a comunidade catalana. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, salientar que a nos o que nos interesa é que os acordos vayan adiante, polo tanto, tampouco nos vamos a poñer moi petardos co texto, non? Entón, o único que se vai cambiar é o párrafo anterior aos acordos que dice... Digo como dicía e como di ou só como di ahora? Vale. Quedaría, o marco legislativo existente na Galiza é claramente exiguo, ademais de que aínda non está completamente desenvolvido, a pesar de superarmos xa a década desde a aprobación da Lei 214 pola igualdade de trato e a non discriminación das persoas LGTB, e hai que salientar que aínda non existe ninguna legislación específica que recolla os dereitos das persoas trans ou que non se teña desenvolvido medidas concretas en materia educativa para fomentar a diversidade e combater a LGTB-fobia. Vale, e pola nosa parte, unha vez emendado, aínda que non estamos totalmente 100% de acordo polo dato que acabo de dar, precisamente, temos unha legislación, unha lei, somos a segunda comunidade en 2014 en aprobar unha lei LGTBI, pero, bueno, entendemos que é un documento vivo no que hai que traballar e todo o que sexa por garantizar os dereitos de todas as persoas. Evidentemente, e en aras deso, agradecemos o cambio, además así se axusta máis a realidade. Evidentemente, todas as leis, sobre todo documentos deste tipo que implican dereitos directos das persoas, pois, bueno, son importantes, non estamos claramente exiguo, pero, bueno, vamos a tamén a abrir a man, porque, bueno, entendemos que estes documentos vivos poden ser son susceptibles de mellorarse. PSCT, por favor, xa estamos na segunda volta. Sí, imos a apoiar. PSOE, por favor. PP vamos a apoiar tamén. E BNG, alguna cuestión? Non, é simplemente algo que non está recollido no texto, porque sí que é certo, entendo que se vai facer igual, pero simplemente para que me pasabelo. Entendo que tamén penduraremos a bandeira este ano, como se facía no balcón e tal. Perfecto, vale. Eso está programado precisamente para mañá, no balcón. Ok. María, alguna cuestión máis? Que ti eres o último. Vale, bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Por unanimidade, 16 votos hoxe. Queda aprobada a moción. Pasamos á seguinte moción. Neste caso, hai que xustificar e votar tamén a urxencia da mesma. Portavoz do Partido Popular, por favor. Bueno, pois nós teremos unha moción en defensa do Estado democrático e de dereito, en repulsa da corrupción que afecta a contorno persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. As noticias que viñeron últimamente pois son tremendamente alarmantes do que está pasando e realmente, a urxencia ben derivada un pouco de todos esta catarata de acontecementos que ocurriron nos últimos días e que non dou tempo a metela nas comisións. E tamén non nos parecía adecuado esperar para o pleno do mes seguinte. Entonces, por eso traemos por urxencia. E en ese caso, a xustificaríamos así. Moi ben, procedemos á votación da urxencia e da incorporación na orde do día. Votos a favor? 9 votos a favor? Non. 15 votos a favor. Bueno, porque falta... Vale. No, o BNG non votou. 14? E yo que dije? 14. 13, bueno, perdón. Votos... No, 17 non dixe porque non estamos 17. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Bueno, pois incorporamos a moción á orde do día. Por favor, portavoz do PP. Vale, bueno, pois entonces esta moción trae a súa causa a seguinte exposición de motivos. Vivimos unha das etapas máis escuras en termos de deterioro institucional e de casos de corrupción.
As investigacións xudiciais acurralan por primeira vez en democracia con torna persoal e política máis próxima do presidente do Goberno de España, Pedro Sánchez. A súa muller, o seu irmán, os dous últimos responsables da Secretaría de Organización do PSOE e, polo tanto, os números 2 do seu partido. E a persona que nomeou como fiscal xeral do Estado están inmersos en diferentes dilixencias xudiciais relacionadas con presuntos delitos de corrupción. Ademais do dano reputacional gravísimo que repercute na máis alta institución executiva do Estado, afóndase nunha situación de crise de confianza nas institucións e na neutralidade institucional sen precedentes na nosa democracia. Con todo, lonxe de colaborar coa xustiza e co esclarecemento dos feitos obxecto de investigación desde moitos diversos ámbitos do Goberno de España e os seus membros e autoridades, profiren descualificacións constantes á actividade dos xuíces e tribunais nun comportamento impropio dun Estado de Dereito democrático e avanzado. A isto hai que engadir a actitude indulxente de formacións políticas como o BNG, socios de investidura de Pedro Sánchez, que en palabras da súa voceira Ana Pontón acusan a xustiza de incorrer en lazfar na súa loita contra a corrupción, en alusión aos casos que están afectando o PSOE. Neste contexto, a presidenta do Consello Xeral do Poder Xudicial fixo recentemente un chamamento a autoridades e particulares para recuperar o respeto que merecen os tribunais de xustiza e quen os serve, e reclamou o cesamento de calquera presión e interferencia na labor xudicial. Mais alá do contexto nacional xeneralizado de vergoña e despropósito, a situación está provocando unha perda de legitimidade institucional gravísima, a degradación do marco democrático e a ruptura da confianza cidadana executivo e nos representantes que o sustentan, feitos que só poden superarse coa inmediata convocatoria de eleccións xerais. Con todo, as recentes declaracións de Pedro Sánchez, ademais dun tufo ditatorial, ofrecen unha mensaxe desoladora. Admite que non adianta as eleccións porque o pobo non está con el. Dun xeito implícito, recoñece que ten secuestrada a vontade cidadá co único obxectivo de impedir a alternativa de goberno. Nunca antes un presidente afirmou algo parecido, consciente de que se trata dunha actitude de extrema gravidade nun país democrático como o noso. Esta corporación, facendo eco da vontade e a opinión da inmensa maioría da cidadanía que representa, non pode permanecer en silencio ante esta situación que exixe un pronunciamento firme en contra da corrupción, das acusacións e presións realizadas fronte á xustiza e os xornalistas en apoio da súa independencia, polo que o Grupo Municipal Popular eleva ao Pleno a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación Municipal de Teo acorda: 1. Amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seo do PSOE no Goberno de España e na contorna persoal e política máis próxima ao presidente Pedro Sánchez. 2. Condenar as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España e os seus socios atacando a xustiza e xornalistas que están destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. 3. Exixir ao Goberno de España a inmediata depuración de responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou apoio político. 4. Requerir ao Goberno de España que, de xeito urxente, adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa de todas as instancias xudiciais, parlamentarias e administrativas que investigan posibles irregularidades na súa xestión. 5. Solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria das eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. PSCT, por favor. Ben, vou intentar ser breve porque, bueno, eu tamén creo que se cae un pouco polo propio peso a moción e non veño aquí tampouco a defender o Partido Socialista, terá que defenderse nos tribunais. Empezo dicindo que dixo a alcaldesa na anterior moción que ela non iba a aprobar algo que fora falso, pero que o primeiro párrafo donde di as investigacións xudiciais acurralan por primeira vez en democracia a contorna personal e política máis próxima do presidente do Goberno de España, Pedro Sánchez, home, M. Rajoy. Claro, es que sinto ser tremendamente franca, pero eu creo que toda a sociedade sabe que o PP é corrupto. Mesmo os votantes do PP saben que o PP é corrupto, pero que non o digo eu. É que
Quero dicir, non me acordo de memoria, por eso tiven que buscalo. Podería estar aquí hasta as 12 da noite. Caso Abogados de Melilla, PP. Caso ACEINSA, PP. Caso ACEINSA 2, PP de Castilla y León. Aquamed, PP de Comunidade Valenciana. Aerocas, PP de Comunidade Valenciana. AEXPA, PP de Galicia. Augas de Calpe, PP de Comunidade Valenciana. A Alhambra de Granada, PP de Andalucía. Caso AMAD, PP de Andalucía. De verdade. O sea, es que están de coña. Es que está de coña o PP. Y lo peor es que no está de coña o PP. Entonces, hai como estimado uns 174.000 millóns de euros que entre o PP e o PSOE, porque non veño aquí a defender o PSOE, foron roubados as arcas públicas e veñen aquí a facer un paripé de bipartidismo de ahora que se vaya el outro para entrar nosotros. Para qué? Para que volvades a roubar? O sea, es que están de coña. Entón, non vou a dar máis cabida a isto. A nosa resposta vai ser un non. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, eu sin tampouco querer esplayarme moito, porque a verdade é que lle dixo a sartén o cazo, non? Porque aquí desde o bipartidismo, mi madriña, non? Pillamos a alternancia no poder PP e PSOE e parece que hai unha estructura que deixou atada e bien atada aquí el señor Caudillo. Ai, mi madriña, pero saben a que non van a topar nunca en casos de corrupción? Ao BNG. De momento, rías o que queira, pero... Pero non estamos aí. E o que sí, tamén podemos decir que desde o primeiro momento, xa que nos citades aí, nos queredes meter no saco, pois non, nos exiximos desde o primeiro momento respostas claras, depuración de responsabilidades e medidas efectivas contra todo tipo de corrupción, non só contra o do PSOE, porque mañá estaredes vos e volverá a ser isto unha fiesta. En calquera caso de corrupción debe ser investigado en profundidade hasta as últimas consecuencias e demandamos no Congreso xa a comparecencia urxente do presidente solicitando unha auditoría de toda a contratación do Ministerio, que se poñan en marcha medidas firmes e contundentes para garantir o estricto cumprimento no manexo dos cartos públicos da legislación vixente. E, sobre todo, tamén tomar medidas contra os corruptores. O BNG é e sempre será exixente na depuración de todas as responsabilidades, de todas. E neste caso sempre estamos falando dos dous mesmos partidos. PP e PSOE, Cánovas e Sagasta, tanto monta tanto. Pois, bueno, se alguén sabe de corrupción tamén, como decía a compañeira de Proxecto Común, é o Partido Popular, porque dos 12 ministros de Aznar estiveron imputados por corrupción e o goberno M. Rajoy caeu pola caso Gürtel. Entón non sei, aquí é un pouco o que escoitaba outro día no Parlamento, que temos que decidir entre corruptos cutres e corruptos profesionais. Pasamos de todos vós, eso queda así de claro. E despois que con medo de que accede ao goberno a dereita e a extrema dereita, pois, en algún momento isto tamén se vai a acabar. O que queremos son medidas efectivas e o PSOE debe demostrar con feitos áxiles e contundentes que quere combater a corrupción, caia quen caia. Pero isto que traedes vos aquí, a verdad é que para estar rindo durante 3 días seguidos. Portavoz do PSOE, por favor. Sí, bueno, nos imos a seguir na liña que vimos defendendo durante toda a legislatura e é falar de TEO. Non obstante, xa que apoiamos a urxentísima desta moción, como non podía ser de outra maneira, simplemente quero reflectir varias cousiñas pequenas. Primeiro, o PSOE rexeita totalmente a corrupción, veña de onde veña, e así o manifestamos e expulsamos aos corruptos do noso partido. Un partido non está formado só por 2, 3 persoas, sino por moitas persoas que traballamos arreo día a día. Segundo, o único partido condenado por corrupción é o Partido Popular. A día de hoxe, e aínda siguen vostedes buscando a M. Rajoy, como xa comentaron os compañeros. Algún día o atoparemos, ao mellor hasta se declara él mismo, porque é así tan particular. Pero bueno, así polo bote pronto é que me saliu unha rima e non podo evitar decila. E é a seguinte: antes de hablar de corrupción, el Partido Popular tiene que lavarse la boca con jabón, como si fuera Gloria Fuertes, porque eso sería para poñer nos colegios. E vamos a seguir falando de Teo. E en Teo tamén houve corrupción, e non sei se recordan vostedes como rematou a xestión de Armando Blanco, con corrupción, o último alcalde do Partido Popular. Por tanto, imos a seguir falando de Teo, de falta de médicos, de centros de ensino en precario, de melloras nas estructuras e nas vías, do contrato de lixo que non será rematado e moitas cousas máis que seguro que interesan moito máis aos veciños de Teo que a corrupción de calquera dos partidos. Bueno, por alusións, porque isto lo está defendendo o portavoz do Partido Popular, decirte que, bueno, que tens que estar un pouco máis informada. O lixo, xa sabes que saiu eu, hoxe, xa sabes que tuvimos, isto é un sistema garantista, xa había nota o disparate que comentabas,
o que o polígono non estaba, o polígono está, de feito nos ha chegado o sectorial en 2 anos, a reforma integral, o centro de día, que xa vamos a notar que non quere decir o galpón, a ver cando termina a reforma integral e adecuación, si pensades o mesmo. Despois, dicirte, evidentemente, nós, dende o Partido Popular, rexeitamos calquera tipo de corrupción e condenamos o caso Bárcenas. Eu, particularmente, e en xeral, todos os meus compañeros. Evidentemente, o discurso que te has marcado é unha contradición en sí, porque empezas dicendo que a corrupción é de algunas persoas e acabas dicendo que cando se trata do Partido Popular non é estructural. O que se está demostrando aquí, pero non o di o Partido Popular, o di a UCO, o di nos xuíces, porque de momento, se nos sae adiante esa lei suicida para a democracia que quere sacar adiante para tapar a boca a xustiza, evidentemente, e tamén a UCO, están imputados. Unha cosa, evidentemente, de momento, en eso che dou a razón, non estades condenados. Igualmente, que nós no seu momento non estábamos condenados, o noso partido, e ao final, cando se condenou, se toman responsabilidades. De feito, hai xente na cárcel. Aquí estamos falando de algo máis, porque está imputada a muller do presidente, está incluso a esfera o fiscal. Eso non hai un precedente en la historia da democracia. Escurre o bulto como queiras, eu che entendo, porque, a ver, formas parte dun partido, entendo que a ti a situación tampouco te gusta, que vas a defender o defendible, igual que cando votaste en contra do arranxo das carreteras de titularidade da Diputación, pero, bueno, e que nos vengas a decir que nos lavemos la boca, que hemos pactado, de momento non hemos pactado con nadie, vosotros sí que habéis pactado con EH Bildu, que ten as manos manchadas de sangre. No, esto se lo digo al portavoz do BNG, que ti nos dís que si vamos... EH Bildu, o que apoiades en Madrid, o teu compañeiro, que moito bla bla bla, vamos a pedir unha auditoría. Non, retiradelle, si toda esa letanía de cousas que decides é verdade, retirade o apoio. Xa está, que fale o povo, que é o que queremos. Igual, mira, igual volvedes a gañar as eleccións, nunca se sabe. Pero por que non deixe falar ao povo? Bueno, eu falei por alusións. E María, isto o día UCO, non o di o Partido Popular. Vale, Rogelio, por favor. Sí, efectivamente. Bueno, a ver, levaba xa un tempo a prensa pois sacando cousas e desde o partido do goberno estábase dicindo que el fango e todas esas cousas e tal e cual. Bueno, o fango despois resultou ser máis fango do que... Sabes, parecía máis unha cañeira dun estercolero que fango. Claro, a cuestión é que, vamos a ver, o tema da corrupción no Partido Popular foron xuzgados. Unhas persoas foron condeadas, outras persoas foron absoltas. E incluso houve algunha que realmente estaba absolta e costoulle a vida. Pero, bueno, non vamos a afondar nese tema, cando agora o que nos trae hoxe aquí é un tema que lémolo todos na prensa, escoitámolos, vimos esas grabacións, vimos os periódicos, e que son cousas, o sea, pero algo alucinantes, o sea, é que é corrupción. Todo o tema de abuso de señoras de compañía, bueno, uns comentarios completamente fuera, o sea, eso é indefendible, de ninguna das maneiras, vale? É dicir, é unha cousa brutal. Entonces, dicirlle a concelleira do PSOE, mire, si, o Partido Popular condenar, pero o PSOE tamén, porque quero recordar aos seres de Andalucía que houve xente que tuvo que ser amnistiada, verdad, para que non entrara na cadea. Bueno, vale, pois, entonces non nos poñamos tan estupendos e vayamos ao que nos atinxe agora, a situación tremenda na que nos encontramos é que con calquera persoa que fales na rúa
e que está todo o mundo horrorizado co que está pasando. O sea, é unha cousa que é fora do común. E de nombres, pois temos a señora do presidente, que está imputada, temos o irmán do presidente que a declaración no xuzgado foi unha cousa, vamos, de outra galaxia, porque non sabía nin onde traballaba, vale? Vivía en Portugal, eso parece que o sabía, pero non sabía onde traballaba, pero a nómina chegáballe todos os meses, vale? O personaje que o enchufou ali na Junta de Extremadura fixo saltar a 5 compañeiros da lista para poder entrar no Parlamento e acollerse ao aforamiento, exacto, ao aforamiento. Bueno, unha cousa tamén aí a todo correr, impresentabilísima, pero, bueno, hasta límites insospechados. Pero podemos seguir, porque a señora que goberna en Navarra debería haber dimitido xa. Fixo dimitir ao seu número 2, pero debería dimitir ela tamén, porque aí hai unha serie de datos que aporta a Unidade Central Operativa da Guardia Civil, de tráfico de influencias en contratos, curiosamente, algúns con unha empresa que é do ex secretario xeral de organización do Partido Socialista e número 2 de Pedro Sánchez, vale? O sea, ese señor ten, según os documentos que aparecen na instrucción, ten o 45% desa sociedade e lle deron 80 millóns de euros de contratas, vale? Entonces, bueno, está tamén a señora Pardo de Vera, presidente de la DIF e despois secretaria de Estado de Infraestructuras. Como? No, é que hoxe non toca a Ayuso. Cando que irades trédelo, falamos de Ayuso tamén o que irades. Xa, vale, pois cando que irás. Bueno, seguimos tamén co director xeral de carreteras, que hai un montón de contratos aí de obra pública que están, bueno, pois son sospeitosos de corrupción. Entonces, pois, é que non sei, o sea, é unha cousa gravísima. O fiscal xeral do Estado, é que é o máximo, eso non ocorreu nunca. O fiscal xeral do Estado imputado, o sea, é que, vamos a ver, é o que ten que defender, digamos, a legalidade pública e está imputado. Despois, bueno, xa por non falar do previsible marco normativo da carreira xudicial, que eso, bueno, nos leva así, caminito, por el librito de Pedro Sánchez, Manual de Resistencia, caminito de Venezuela, vale? É así, porque cando se nombran os xuíces a dedo, pois rómpese a separación de poderes, de acordo? E se vemos o que está pasando agora, e xa os manexos que está habendo, pois xa me pode decir se elixen os xuíces, non? Bueno, ademais, mire, xa incluso, como nas próximas eleccións seguramente vai a ganar o Partido Popular, hasta lles perxudicaría que esa lei que os xuíces os nombrara o Partido Popular. É que eu non estou a favor de que os partidos que gobernan nombren os xuíces. Os xuíces teñen que ser un poder independente, porque senón que democracia de Chichinabo é esta? Claro. Bien, a ver, que máis cousiñas temos por aí? Bueno, a cosa a policía é evidente. Os últimos días estáse falando xa de que queren sustituir o coronel director da UCO. É evidente que eso non se fai así por casualidade ni porque le toque, vale? Claro. Despois, a ver, eu creo que vostedes, ou sea, realmente teñeno que mirar, non? Porque, de feito, moitos compañeiros seus pois xa lle pediron a Pedro Sánchez que dimitira, porque, bueno, pois altos cargos do Partido Socialista
claro que, bueno, pois xa chega un momento en que xa non soportan máis esa situación, non? E porque, ademais, eso que vai a levar é que polo seu ben particular se carga o partido, de acordo? Bueno, eu creo que non moito máis, xa non vamos a abundar máis porque todos sabemos o que hai, todos o leímos, o escoitamos os audios, todos falamos cos nosos veciños, cos nosos amigos, cos compañeros. Creo que a cousa está meridianamente clara. Despois, bueno, hai unha cousa importantísima, e é que emperras en seguir gobernando sin conseguir sacar adiante uns orzamentos. É que estamos gobernando sin orzamentos. Estamos tomando decisións importantes sin ir ao Parlamento. E xa remontándome un pouquinho máis atrás, por exemplo, nunca se explicou que pasou co tema do cambio de política ca descolonización do Sáhara, que se deixou os saharauis completamente vendidos aos marroquíes e non se dixo ni unha, non se foi ao Parlamento a dicir ni palabras sobre o tema. E ese é un tema que debería ir ao Parlamento, que non o pode tomar el así unipersonalmente porque le salga de sus partes, vale? Claro. Entonces, é así, as cousas son así de crudas. Eu sinto ter que decirlo, pero é así de crudo. E bueno, pois hai un montón de temas que bueno, pois que levaránse ao PSOE, pois seguramente pois unha situación como estuvo o Partido Socialista de Grecia, que chegou case a desaparecer. E se non xa veremos. Porque ademais Pedro sustitueu precisamente no Partido Socialista Europeo, sustitueu ao griego. Entonces agora me parece que lle vai a ter que tocar que tamén o sustitúen el no Partido Europeo. Bueno, con respecto do BNG, mire, non se me poñan de perfil. Non se me poñan de perfil. É que hai que coller o toro polos cornos. Vale? Somos antitaurinos. Vale, porque que pasa? Tendes medo de que vos cote, non? Bueno, PSCT non estades no uso da palabra. PSCT, por favor. Bueno, vamos a ver, non dá ningunha gracia, porque non dá ningunha gracia a situación política estatal. É certo que os que nacimos en este país, desgraciadamente, é que estamos acostumbrados. Entón, por eso creo que a veces ya nos lo tomamos a coña. Agora, se collemos os números e nos vamos a esos 170.000 millóns roubados dos cartos de todos os que estamos aquí, de todos os traballadores, de xente que ten moito e de xente que ten moi pouco, aí a cousa é que xa sangran os ollos de mirar esas cifras. Nós estaríamos a favor dunha moción mesmo chegando do Partido Popular que escribira, en vez de amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seo do PSOE, a toda a corrupción instalada en toda a política española, porque isto non é un casabillado e isto é transversal e afecta aos dous maiores partidos que se turnan no goberno de España dende hai moitos anos, e o PP aí tamén lle digo o mismo, que non se poña de perfil. Di que os xuíces están manipulados polo PSOE? Hombre, por favor, o que hai unha guerra sucia do PP a través dos xuíces, non só co PSOE, pasou tamén con Podemos, vale, claro, non estamos aquí para discutir eso. Por tanto, punto número 2, tampouco aceptamos. Solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes, o PP teno moi claro, M. Rajoy foise por unha moción de censura, que faga o PP unha moción de censura. Que pasaría? E eu non creo que vaya a ser verdade, pero que pasaría se hai unhas novas votacións e sale outra vez Pedro Sánchez, que vos empezaríades a vosa guerra de Perro Sánchez outra vez, de perro, e non deixaríades que gobernara, porque eso foi o que pasou. Pedro Sánchez gañou unhas eleccións lexítimas, formou un goberno lexítimo, e o único que lle parece lexítimo ao Partido Popular é cando gaña el as eleccións. Eso é o único que lle parece lexítimo. Entón, a xente de apeo que estamos fartos é que nos goberne xente irresponsable que rouba, porque eso é a corrupción, é roubar cartos a xente traballadora deste país. E eso vai en detrimento das institucións, dende as máis pequeniñas. A política local non escapa desa corrupción. E non digo que aquí se este facendo corrupción en este momento, é que non escapa. Eso hai unha desconfianza
desconfianza absoluta por parte das institucións que mesmo eu recoñezo que a veces tamén a padezo, non confío nas institucións e fixadevos que estou aquí representando institucionalmente a unha parte do povo e eu tampouco confío en todas as institucións. E isto veu a facer moitísimo dano a xente que estábamos aquí realmente querendo cambiar as cousas, a xente que creíamos no socialismo ou a xente que nos considerábamos de esquerdas. Entón, eu, se o Partido Popular trae unha moción que realmente vaya en contra da corrupción estrutural que afecta ao noso país, serei a primeira en apoiala e estou completamente segura que además representaría a un montón de votantes do PSOE e a un montón de votantes do PP. Agora, isto é que de verdad, estou agora mismo cabreadísima, non me fai ninguna graza e pareceme que ven aquí a afondar en unha burla contra o Partido Popular, perdón, contra o Partido Socialista por parte do Partido Popular, o sea, como este rollo do bipartidismo, en plan, ahora vou yo, ahora vas tú, que non nos conduce a ningunha cuestión constructiva, que sería acabar coa corrupción neste país. Bueno, pois non te enfades tanto que che vas a poñer mala. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, eu... polo que decía de que somos socios de Pedro Sánchez, non. Está usted moi equivocado. Nos demos un voto para unha investidura a cambio de determinadas cousas para o país que, por certo, algunhas ainda están para chegar. Eso non é ser socio, nós non gobernamos. Nós en cada elección votamos o que nos dá a gana, o que decidimos. Eso foi un voto dun momento concreto. Se mañá sale outra cousa, votaremos o que creéramos en conscientes, porque non só nos debemos os galegos e as galegas. E, bueno, é o único comprenso que temos, os galegos e as galegas. Logo, todo isto que estou escoitando, pois vostede lle está tirando o saco de merda da corrupción ao PSOE e eles tiraránlle a usted, porque isto volvemos ao mismo, toma e daca, unha partida de tenis, non? O sea, que pretende usted que nos digamos? Que o PSOE rouba, pero o PP tamén. Entón, cale a medida intermedia? Se roubades todos. A ver, dígalle usted aos ciudadanos, cale a medida intermedia? Eu animo a estou falando eu no uso das palabras, como decía usted antes. Interrumpir cando que... Vale, pois interrumpa. As reglas do xogo democrático son así, o digo Rom, non o digo eu. E ti, que estás soltando aí toda esta, pois non sei como calificarlo, casi deriva onírica, lle disteis a chave a Pedro Sánchez, non nunha ocasión, sino en dúas, cos mesmos compromisos que tampouco se cumplieron. Vete a ver o que cumplieron os cataláns e os vascos. Todo. Absolutamente todo, e máis que pidan, máis lles vai a dar. Vos, cero. A transferencia da AP9 tan celebrada, estamos esperando todavía por ela. Eso para empezar. E despois, para continuar, a mí non me cuadra. Ti simplemente con que o teu diputado do voso partido en Madrid diga non apoyamos, vamos a elecciones, xa está, non lle dan as contas. Nós o único que estamos pedindo é que fale o povo, a ver quen quere que goberne. E, bueno, gañou as eleccións, as gañou de aquela maneira, é un pacto de perdedores. Pero, bueno, pode seguir. Bueno, primeiro de todo que, bueno, tampouco minta, que aínda co Bloque mañá lle di que lle retira totalmente o apoio e que non lle vai a votar absolutamente nada, el pode prorrogar presupuestos hasta que acabe o mandato, non diga que non, porque iso é así. Ten que ver con todo, que non depende do Bloque que caia Pedro Sánchez, a ver se entende usted, non depende do Bloque. E os cataláns e os vascos consiguen moitísimas cousas porque os cataláns e os vascos teñen moita representación parlamentaria. A ver se aprendemos os galegos. Bueno, e despois, un pouquiño xa salindo desto que decía o compañeiro Rogelio, no? Que isto se está convertindo en Venezuela por elexir a dedo os suizos, pero se xa os escolledes a dedo entre PP e PSOE. O que pasa é que non estades de acordo cos porcentajes, cos queredes variar, pero si sodes un sinvergüenzas, home. Despois, acoso a policía do PSOE, pero si vos vocabulario, porque despois vamos nos rasgamos las vestiduras de que non somos educados e facemos notas de prensa chorando. Cuidado con los insultos, que además non tes aforamento. E mira que me canso de decircho, de verdad. Cho digo por lo teu ben, PSOE, por favor. Pois vamos a ver, ao tema da moción lle vou dedicar dúas frases. E vou responder a alusións, ni siquiera me apetecía. Falamos de pacto de perdedores, vostede que tan normativa, pacto de perdedores democrático. O permite a democracia, por tanto, aí estamos. Pois hai que asumirlo. Segundo, tanto interés en gobernar e demais. Se o señor Feijóo di que non goberna porque non quiere, por favor, que quiera. Si que quiera que le dejamos. Outra cosa que sí que me falta, vostedes que son tan legalistas e tan defensores da xusticia, creo que non vin aquí, e creo que acudín a todos os plenos, ninguna moción rexeitando
a imputación do conselleiro da Xunta, o que despediron con vítores e aplausos, imputado por abusos sexuais. Non din por aquí, non pasou por aquí ninguna moción presentada por vostedes ao respecto. Volvo a Teo. Coido que levamos máis tempo falando de temas que son alleos. Encantaría ver se vostedes consideran que están preparados para defender o Estado, preséntense, por favor, as eleccións xerais, porque seguro que fan genial. En Teo, a maioría da xente que nos está vendo, e é moita xente que ve os plenos, polo que me contan, interesaría moito máis a preocupación que teñen as nais e os pais pola falta de pediatra no Centro de Saúde de Cacheiras e polas listas de agarda en todos os centros de saúde de Teo. Pese a aquela frase famosa da señora alcaldesa que yo sei a donde, quién e como, non se levou a cabo por moita foto e moito publireportaje que fagamos. Vale? Volvo a repetir. A veciñanza de Teo que nos votou a todos os que estamos aquí lle preocupa moitísimo máis a falta de pediatra no Centro de Saúde de Cacheiras, que teñen que levar os seus nenos por urxencias porque non temos pediatra. Vale? E podíamos seguir sumando. O contrato do lixo, pois estará licitado, presentado donde quiera. Seguimos tendo os mismos contenedores que tiñamos na anterior legislatura e creo que isto va para largo polo paso que levamos. Por tanto, ciñámonos en Teo. Nas próximas xerais, os que consideredes que queredes tirar para a política nacional, por favor, seguramente van a quedar moitas vacantes en moitos partidos e ánimo, e arreglade o país desde arriba. E outra cousa que tamén para os legalistas, desde cando a UCO, ou os medios xudicializan a nadie, están vertendo opinións, pero non teñen capacidade de xuzgar. Por tanto, cuando a la señora de Pedro Sánchez, el fiscal general y todos los que han nombrado por ahí sean condenados, de acuerdo. Mientras tanto, nos lavamos la boca con jabón. Lecciones cero. Bueno, pois por alusións, xa podes ir lavando ti cando queiras, que non hai problema. Mira, precisamente polo que acabas de decir do pediatra de Cacheiras, precisamente por eso é un das cousas que temos que chegar ao Goberno Central. Por qué? Porque dende o Parlamento de Galicia levamos máis de 3 legislaturas exixindo, pedindo, instando ao Goberno de España, non digas así porque vamos a pensar que non te enteras, dicindo ¿quién determina o número de especialistas que veñen a Galicia? O Goberno Central. Lle hemos pedido, dende todas as comunidades, de todos os tintes políticos, incluído PSOE, PP, de todos os tintes políticos, lle hemos pedido que nos deixen formar aos especialistas e determinar o número nas comunidades. Insisto, isto está todo documentado no Parlamento, non son palabras baleiras. Pode meterse no rexistro do Parlamento que é público e buscar absolutamente todo o que quera. Home, por favor, non volvo a decir esa, non sei como calificarla, afirmación de que o Goberno de Estado non lle importa a Teo, pero vamos a ver, dende cando o Goberno de Estado nos importa a todos, municipios de 1000, de 2000, de 20.000, absolutamente de todos, porque determina todo. O lixo, non sei se está vostede nas mesas de contratación, non sei se está vostede a tanto de que isto é un Estado, hasta onde sabemos, hasta certo punto garantista. A Administración ten unos procesos que teñe que seguir, hubo unas alegaciones, todo isto foi contado aquí. Vostede retorza o que queira, o entendemos, que hai que soltar unha cortina de fume. Teño máis prisa que vos no contrato do lixo. Retorza o que queiras, igual que o pediatra. A xente ao final sabe, porque tonta non é, podes engañar a xente un tempo, pero non todo o tempo. E, sinceramente, non estades para dar leccións, ni de lavar la boca, ni de outro tipo de cuestións. Aquí o que se está pedindo son unhas eleccións. A UCO non está emitindo ningún xuizo. Quien fixo as investigacións, evidentemente, se non sería preocupante, foi a UCO. Exactamente igual que as fixo cando a vos os interesaba, que foi o PP. Por certo, eu condeno o caso Bárcenas e eu he condenado infinidade de veces. Non sei se ti vas a condenar en cuanto os condenen ou os ajusticen, pois a tus secretarios, a tus ex-secretarios, un ano para dar de baixa do partido a Ábalos. Non nos olvidemos.
Pois aquí non lo parece. Tu compañero de Ames, que milita no mesmo partido, xa pediu as eleccións. Digo eu que non terá moita sospeita de estar en connivencia co Partido Popular. A mí este tema coincido totalmente con María, non me fai ninguna gracia, porque o que está en xogo é o país inteiro. As inversións, todo o que se resume, e sobre todo a separación de poderes, que é no que se sustenta unha democracia. Por lo tanto, bueno, e accións, vamos a facer unha auditoría, vamos a perder o tempo. A auditoría xa fixo a UCO, porque está máis que demostrado, e ademais, presuntamente, eu evidentemente non vou a falar antes que un xuiz, pero o que estamos vindo é para quedar atónito. Xa sei que a vostede lle fai moita gracia, empeza con unha ironía, bueno, un pouco, non sei, fora de contexto, pero en calquera caso, estas eran o que quería respostar a todas as alusións que fixo. E o do problema do pediatra, evidentemente, sabemos que o temos. Aquí, en Castilla-León, Castilla-La Mancha, en as 17 comunidades autónomas. E iso é un problema, por un lado, para que vexa que soy xusta, porque non hai especialistas, e por outro lado, porque nos determinan dende o goberno central. Non muevas a cabeza, é que é así. É que é así. O determinan dende o goberno central o número que vai para Galicia. Pois, por decir un número ahora que descoñezo, 100 pediatras para os especialistas os marcan eles. E nos levamos tempo perseguindo, sen ningún tipo de historia política, simplemente por pragmatismo. Que nos deixen, pero digo, aquí e nas 17 comunidades autónomas. Pode vostede informarse cando queira. Rogelio, por favor. Eu creo que o tema está bastante claro. Eu entendo que vostede, bueno, pois, lle é unha situación, pois, comprometida, claro, e dolorosa, pero é que é así. O sea, nós aquí non vinimos nada máis que, pois, eso, a pedir unha convocatoria de eleccións. Punto pelota. É dicir, que non hai outra, vale? E con respecto ao BNG, bueno, o seu voto ali no Parlamento de Madrid tamén decide, é dicir que non se poñan de perfil, que o voto decide, e hai que manifestarse claramente. Agora bien, se vostedes poñen por encima os intereses do seu partido de que non goberne o Partido Popular e con eso están dispostos a perxudicar ao común da xente, pois entonces, ao mellor, pois vaya o tiro por aí, vale? De acordo? Bueno, procedemos á votación. Sí. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Pois 3, 5, 7 votos en contra. Por lo tanto, queda aprobada. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí, na dación de contas que viña para este pleno, aí no primeiro folio pon convenio de colaboración entre o Concello de Dodro e o Concello de Teo para o desempeño temporal das funcións de arquitecto, que a verdade, xa vexo que do 23 de maio, pero eu descoñecía completamente, entonces quería saber como é ese convenio de colaboración, en que consiste. Bueno, pois esa práctica é habitual entre administracións. O arquitecto municipal, concretamente, unha vez telefónicamente, atende as consultas do Concello de Dodro. Unha vez puntual? No, unha vez a semana, perdón. Unha vez a semana. Puntualmente, unha vez a semana. Home, Lucía, acabas de estar argumentando no tema das tasas da Diputación da Coruña, que o Servicio de Urbanismo está colapsado, que o entendo, que o arquitecto municipal non dá para máis, que o entendo. Era unha das túas argumentacións para derivar os impostos á Deputación da Coruña, pero estamos en disposición de ofrecer servicio a Dodro. Bueno, é unha colaboración que pediron dende o Concello de Dodro. O arquitecto estaba totalmente de acordo e o señor que goberna en Dodro ni siquiera do PP. É unha práctica habitual cando hai un concello moi atascado e che piden un favor, favor enténdase, conveniado e demais. Quere decir, préstamo para, por favor, desatascar isto. Bueno, pois consideramos que sí, que podía ser. Os proxectos están seguindo, salen perfectamente. Tives, entendo que ves as mesas de contratación que te tocan. Nunca tanto proxecto se fixo aquí.
Pois, dende fora, dende logo, a sensación que dá percibido polas túas palabras ao longo de diferentes plenos é que o Servicio de Urbanismo está bastante De atascado. todas formas, decirche unha cosa, un dato que che falta. Eso é polas tardes, o arquitecto municipal non ten horario de tarde aquí, É a maiores da súa xornada laboral. É como si quere ir á piscina ou a jugar as cartas. Non teño moito que decir ao respecto, sino cumplira coas súas obligaciones, que dende aquí aproveito para darle as gracias a todo o departamento e en especial a él, están cumplindo máis que de sobra, porque están traballando como se fora no doble. Non sei se queres comentar alguna cuestión No, máis. agora entendí perfectamente como era. Pensei que era no seu horario laboral, pero este convenio implica unhas horas a maiores, xa entendín. Vale. Ok, este tema, entonces xa... Grazas. Vale, unha cuestión que estivo así como bastante... Bueno, en boca así das familias era o traslado do Diverteo á Escola de Casalonga, no? Que eso xa se falou aquí tamén no anterior pleno e tal. Claro, eu solamente quero que aclaredes si en este servicio de Diverteo, que entendo que sí, de Casalonga, se vai a ofrecer todo este tema da comida e como vai ser esa comida, porque claro, un dos atascos que ten nestes momentos o CRA, que sabedes que perde bastante alumnado, además este vindeiro curso, bueno, obviamente eso está por confirmar, porque a matrícula sigue aberta hasta principios de curso, pero bueno, en principio non pinta ben a continuidade de varias aulas do CRA, e un dos atascos que atopan as familias para mandar aos nenos ao CRA non é para nada a atención dos mestres, sino é precisamente algúns dos servicios de conciliación entre os cales se encontra o comedor. O atasco que había, ata onde eu teño entendido, estando eu mesma no goberno, e tamén creo que con vos, é a legitimidade de dar alimentos precisamente nestas instalacións. Eu sí que entendo que agora, se o Diverteo pode facer, sí que abrimos unha porta a que isto poida ser viable no futuro. Esta é a pregunta que traio. Bueno, mira, van a contestarte os concelleiros de área, pero me parece que estás, a ver, con todos os respetos, misturando un pouco as cousas. Efectivamente, nos apostamos, e creo que o sabes perfectamente, por esas persoas que che falan, apostamos claramente porque houbera un comedor nos CRAS, pero, evidentemente, o proxecto que presentaban, aínda que apoxamos na Consellería de Educación, hombre, nos respostaron con toda, e creo que a elas tamén, con toda claridade e rotundidade. Se precisa un estudo e un proxecto serio. O que non poden vir neste momento, que hai un montón de intolerancias en todos os nenos. Bueno, a miña propia filla é celíaca, se quero decir, unha realidade que eu vivo a diario, que non se poden misturar as cousas. Os nenos pequenos sabemos como son, e non podes presentar un proxecto de tuppers. De feito, nos habíamos feito, ahora comentará a concelleira de área, unha inversión, que o saben perfectamente, a anterior directora ou presidenta do CRA, que ahora mismo non recordo o nombre, pero bueno, non ten importancia eso tampouco. Habíamos feito unha compra preveyendo que se iba a aprobar, pero claro, a realidade tamén é tozuda e evidentemente os que traballades con nenos habitualmente vedes cousas que a lo mellor os demais non nos damos de conta. Entón, o primeiro, eso por un lado. Despois, o Diverteo é un catering, non ten nada que ver co que eles plantexaban. Nós non temos ningún inconvinte en apoiar e además así o saben. E se non o saben, bueno, sería preocupante porque o dixemos en reiteradas ocasiones, non só en unha ocasión, e demos mostras este goberno de que apostábamos por ello. O tema é que, claro, non son cousas ni parecidas. Tamén recordar, agora falar a concelleira de área, que o Diverteo é un servicio de conciliación. Para nós houbera sido moi elástico coller e decir, bueno, pois mira, está máis que xustificado, hai unha reforma integral con un posible risco, como era el amianto, e hai un cambio de cuberta tamén integral en los tilos tamén, desgraciadamente, con amianto, queremos risco cero e non tenemos espazos onde celebrar o Diverteo. Como é un servizo de conciliación e nos apostamos de verdade por la conciliación, nos devanamos os sesos pensando onde podería ser. De feito, as familias están avisadas a tempo real de todo. Mais alá dos anuncios de internet, o máis efectivo é chamar a familia e están avisadas polo concelleiro que leva o Diverteo. Non sei se con isto respostei a túa pregunta con respecto ao comedor, pero... Sí, porque a miña pregunta era exactamente o tema do comedor, entendo por onde vai.
pero si lle pasa algo a un neno, María, si se É un modelo, sí. Si se contamina un tupper de outro que ti sabes, todos os que estamos aquí, creo que así o vemos, é facilísimo tratándose, xa incluso sin ser nenos, pero con nenos, pois bueno, teñen curiosidade, tocan unha cousa, tocan a outra, é normal. Entón, quen se responsabiliza se lle pasa algo a un neno, unha intoxicación grave? Claro, as cousas hai que apostar por elas, pero con un proxecto serio e avalado e aprobado polos profesionais. Insisto, que o dan en la Consellería, no Concello de Teo, e ti eso o sabes perfectamente. María, por favor. Sí, pouco máis que aclarar. O sea, a verdade é, bueno, eso, por un lado, o servicio de Diverteo, como dixemos, vai todo xunto e ten un catering. A nós o que se nos plantexou dende a AMPA do CRA era un servicio de tupper, que evidentemente nós tampouco decidimos, quen ten que autorizar eso son comedores dende a Consellería. Creo que non poden negar que contaban tanto coa predisposición da dirección do CRA como do Concello, para mostra que cando plantexaron a situación de facelo, decían de facer a proba coa Escola de Reis, e se comprou o material e se iba a adecuar a zona no que corresponde ao mantemento e o que depende do Concello, pero logo parece ser que non puderon levar iso a cabo. Tamén é verdad que estaban facendo sondaxe coas familias que farían uso do servizo, e logo é que non houve un proxecto claro e firme tampouco que volveran a traernos. Ainda o comentei coa dirección do CRA e supoño que o comentaremos no próximo Consello Escolar, polo que me anticiparon. Entón, saben que dende aquí, tanto a alcaldesa como nos reunimos con elas, escoitamos e lles dixemos que no que era a colaboración nosa mostramos o apoio, pero que a decisión non era nosa. Entón, nada máis que... Nos interesamos, como ben dicía antes, na Consellería e nos deron unha explicación plausible, porque claro, cando é que sí, hai que explicar tamén por qué, pero cando é que non, pois tamén hai que justificar por que non. Non é sí por el sí e non por el no. Alguna cuestión máis? No, entendo que o tema é complicado, daría para estudarlo en profundidade, porque claro, a min agora ocórreseme que claro, todos os días os nenos comparten as merendas, ¿no? Que é un espazo onde tamén siguen existindo alergias, intolerancias e tal, tamén van en tupper, pero bueno, entendo que o comedor, pues, polo feito de que se senten, o sea, non sei onde está tal, porque entonces se nos metemos aí habería que meterse coas merendas, pero vale, non nos metamos porque non é un tema que nos comete agora. Simplemente entonces dicir que bueno, sabendo además a disposición que ten o goberno local, sabendo a pouca capacidade de maniobra que ten tamén o goberno local con respecto á educación, sí que me parece un tema preocupante a perda de aulas no CRA para vindeiro curso, máis aínda tendo espacio de cacheiras como se deseñou para ser unha escola rural, sería un drama, alivia casi en 100 alumnos o resto de coles do Concello e para mí son o modelo de escola ao que mirar, non o que pechar. Entón, bueno, dende aquí animo vos a que sigades, si estades nesa liña, pois alentando por todas as formas posibles o CRA. Nos en eso coincidimos totalmente contigo, non creas que non. E insisto, así o demostramos. Con feitos, non con palabras. E che estou dicindo que incluso chegamos a mercar pues, bueno, unha nevera, bueno, unha serie de cousas pensando que iba para diante o tema do comedor. Que os pais teñen libre elección e teñen que elexir libremente. Evidentemente, se se pechara un CRA, para nós non sería nada agradable. Todo o contrario, sería unha tristura. Pero a xente ten dereito a elexir e logo moita xente apostaría por esa, evidentemente, educación, pero con esas limitacións tamén, pois non vai a apostar por elo, pero es que non nos tes que convencer de nada. Perfecto, entón, pois grazas. BNG, por favor. Tres cousiñas así breves. A primeira é que na zona do pabellón dos Tilos hai algúns cables en mal estado e faría falta revisalos porque poden dar lugar a... Donde exactamente, perdón? Pois ali cerca da... Bueno, hai como unha farola e ali cerca da unha farola que hai cerca do pabellón hai como uns cables colgados e faría falta revisalos porque
aquí lo podo Sí, pero poñer. de un lado, tes alguna foto? É que non teño aquí a foto, pero bueno, podo xa conseguir, Pois o agradecería. Sí, que che conseguimos a foto sin problema, E é unha farola municipal, non sabes? Creo que é unha farola municipal, creo que o cable é unha farola municipal, pero é tendido eléctrico, pero non Si é teño aquí a noso, foto. si é noso, o arranxamos mañana mesmo, porque, bueno, pode haber un fallo de algún tipo. Pero se non é noso, pois abrir expedente, como outros moitos, e esperar. Estamos en manos. Pasamos vos a foto en canto estea. Máis cousas. Coméntanos que na vía de servizo a carón desta da AC 841 fronte á empresa Transportes Pontevea, aí na curva da antiga estrada está chea de escombros e sería posible sacar ou retiralos dali. Sí, un pouco incontrolado. Entonces a cuestión sería revisalo para que non haxa esa acumulación. Sí. Vale. E logo, na vía que vai paralela ao río Tella, aquí hai unha zona que eu non sei exactamente a quen compete, pero está sin rozar, e como hai unha senda peonil, está sendo utilizada, eu mesmo a utilizo ás veces. Eso é da Xunta, creo, se é onde estou pensando eu. Bueno, che pode contestar o concelleiro de área, pero a Xunta xa comenzou na parte máis urbana, pero vai seguir cara abaixo, lóxicamente, porque insistimos e pedimos que viñeran a limpar. Entendemos que a climatoloxía é a que é, chove, fai sol, todo se desmadra, pero, bueno, hai que limpiarlo, hai que rozar. Aproveitando e tendo en conta que pasa unha canalización pola beira do río, polo menos aquí un poquinho máis arriba aquí da Ramallosa, sería bo tamén revisar esas canalizacións porque de vez en cando verten. Quero dicir, teñen rexistros, as arquetas están en mal estado e cando hai chuvia con intensidade botan para fora e ademais está o que é a marxe do río e é unha conducción de... Dices limpeza das arquetas. E non só a limpeza, senón o feito de revisar a ver como están, porque hai algunhas delas que coa presión da auga, sobre todo cando chove moito, están levantándose e botan o que é o lixo cara ao río. Pois mañá mesmo... É un problema, porque, bueno, xa o propio trazado a mí non me parece moi razonable, pero, bueno, entendo que está aí e que teremos que ter cuidado polo menos del para que non bueno, pues gracias, derive augas hacia o vamos a mirar mañá cal é o problema exactamente. Ángel, ti querías comentar algo das rozas? Boas tardes. Por finiquitar o tema. Simplemente un pouco o que decía a alcaldesa. A Xunta comezou a traballar xa tempo atrás no desbroce, no mantemento da carretera de 841 e sigo facendo. Entón, chegarán ao punto cando yo permita o... Sí, eu referíame tamén ao que é a senda que vai paralela ao río, ao regato, ao Tella, por aí adiante, que sabes que ten, ou sabedes que ten hai unha ruta que ás veces utilizan os cicloturistas e tamén utilizamos os camiñadores, os sendeiristas. Entonces, estaría ben darlle unha revisión, porque hai zonas que realmente hai silveiras que atravesan dun lado para o outro e que dificultan o paso, tanto para os sendeiristas, os que vamos a pé, como para as persoas que utilizan bicicleta. Revisaremos a zona. Alguna cuestión máis? Sí, unha última. E isto sí que ao mellor habería que revisalo, porque a min cadroume en Cacheiras, pero pode ser que haxa máis zonas do Concello, apagóns nocturnos, ali ao lado do centro de saúde, o venres pasado, por exemplo, e hai unhas 3 semanas volveu a pasar, estábamos sen luz. Eu cheguei aí ás 11 da noite e estábamos... É verdade, están saltando e están os electricistas, bueno, está aquí a concelleiro de área, pero están intentando ver onde está o fallo concreto, porque eso tamén é un galimatías tremendo. Pero, bueno, temos constancia, evidentemente, tamén pedimos un pouco de paciencia e disculpas á veciñanza, pero, bueno, a veces estas cousas saltan, incluso animais, bueno, es que non quero decir... Vale. Alguna cuestión máis? Vale. PSOE, por favor. Vale. Buenas. Mira, en Luou, baixando a escalinata da iglesia a man dereita, se baixas hacia a man dereita, sí,
hai un trozo de carretera que ten como unha cuneta grande e despois desemboca nunha beira rúa. Quero dicir, a xente o que comenta é non hai posibilidade desa pequeniña beira rúa, que son 10 metros, se acerque a escalinata, porque cando cruzas o paso de peatóns, é dicir, ti baixas a escalinata da iglesia e só podes cruzar o paso de peatóns, pero para volver a incorporarte a esa beira rúa tens que baixar un montón de metros ou cruzar fora do paso de peatóns. Esa carretera estamos con un proxecto para arranxarla. Entón, en canto, porque disa que é nosa, porque sabes que hai outra, ti me estás dicendo, como dice Guerra, a que... Sí, a que vai enfrente a farmacia. Enfrente a farmacia hai unha acera que termina xusto enfrente a farmacia, no portal dunha casa. Entonces, a xente o que pide é que cando sube por esa acera que poida chegar por esa mesma acera hasta a escalinata da iglesia e subir o atrio. Quero dicir, non ter que cruzar a farmacia. Bueno, o valoraremos, pero despois de haber feito tantas sendas en este concello, que ni critico ni deixo de criticar, algunas con acerto, outras un pouco, bueno, discutibles. O primeiro que había que haber conectado aquí son os centros escolares, que os nenos do instituto non foran por la rúa. Entón, eso é un tramo pequeno, intentaremos meterlo no proxecto, pero a seguinte senda que se faga neste concello, salvo unha cousa que estás falando agora pequena e demais, vai unha continuación, quero decir, vai a ser para conectar os centros escolares, que é o razonable. Alguna cuestión máis? Pablo? Sí, eu teño varias cousas. Teño, para empezar, un ruego, e vou a decir antes de que o concelleiro me diga nada, como se dixo no pleno anterior, que é a petición das familias e da comunidade, vale? Eu comparto. É un ruego relativo ao diverteo en Calo. Sabemos que finalmente se decideu ubicar os rapaces na unitaria de Casalonga, vale? E esta decisión, tanto a nós como a oposición, como a maioría das familias cas que estamos en contacto, nos parece moi desacertada. Falamos con familias, falamos ca AMPA, con empresas dedicadas a este tipo de actividades e todas conclúen no mismo. Se vai a producir un hacinamiento de rapaces. Imos a colocar en un espacio onde habitualmente hai 30 nenos a máis de 70. Un espacio pequeno, con uns baños moi pequenos e con un parque moi pequeno. Entonces, nós, a través deste ruego, solicitamos que se divida aos rapaces de diverteo de Calo en varios centros. E propoñemos, a través de conversacións con estes colectivos que nomeei antes, que se derive unha parte ou ben a Solláns ou a Francos, donde hai unitarias que serían habilitadas perfectamente para atender este tipo de situación. Mira, vaiche respostar o concelleiro de área, pero antes de nada decirte, porque creo que o expliquei antes, nos apostamos pola conciliación, evidentemente. A lo mellor non é o máis idóneo, pero, bueno, é unha solución antes de cancelar unha cousa que tiñamos motivos para facelo, perfectamente. Que pasa? Non queremos deixar as familias, porque, bueno, aquí todos somos pais e nais, eu concretamente tiña unha chica en casa que pagaba para que se quedara con a nena, pero a lo mellor non todo o mundo pode facerlo. E a lo mellor, bueno, pues nos equivocamos apostando pola conciliación, o descoñezo. Me parece un pouco raro que se dirixan a... non porque se dirixan a ti, sino porque a nós non nos ha chegado nada diso. Parécenos raro, habendo falado con todas as familias, que non nos digan absolutamente nada deso que ti estás comentando. Evidentemente, tamén hai que conxugar as actividades que teñen os propios CRAs e non invadir. El CRA de Casalonga, de Calo, podía estar perfectamente a disposición, con outros que a lo mellor están ocupados. Evidentemente, hemos mirado todas as opcións, absolutamente todas. Si hemos tomado esta determinación é por algo. Primeiro e máis importante, por apostar por la conciliación, non de boquilla, sino realmente, porque para nós era moi fácil, non, mire, vai haber unha reforma integral, ademais moi esperada, dende fai moitos anos, e queremos risco cero. E hai outras opcións privadas, como que che acabo de contar que facía eu, e como outras de outro tipo. Non queremos facer eso precisamente polas familias, porque nos importan e porque además somos empáticos e o entendemos. Que haxa 30 nenos seguramente sea mellor que haya 70, pero eso non quere decir que se exceda o aforo, non nos confundamos tampouco. Tenen unos aforos, isto ha ido
como ben sabes, ao Consello Escolar, despois ha ido á inspección da Consellería e han dado autorización. Pero, bueno, ahora che va a contestar mellor que conoce máis en detalle o portavoz de área que o señor Cerqueiro. Por favor. Boas tardes a todos outra vez. Usted no 2018 e no 2019 era concelleira neste Concello. E estaba no equipo de goberno. Mídase un poco. En el 2018, la Consellería de Educación le comunicó a este ayuntamiento que en el 2019, en verano, iba a haber unas obras en el colegio de la Ramallosa. Ustedes permitieron que el diverteo se hiciera en ese colegio. Tuvo que venir inspección del centro a acabar todo eso. Y tuvieron ustedes que derivar. Era de educación, me da igual. Usted era de educación. Estoy hablando de un centro educativo. Entonces, de eso no hablamos, pero lo hablo yo. Vale, para que la gente lo sepa. Ustedes sí que sabían que iba a haber una obra y sin embargo siguieron organizando un diverteo en ese colegio y ya no solo organizando, que hasta los metieron a los niños ahí, vale, corriendo un gran riesgo para ellos, que lo sepan todos los padres. Ven, y tuvo que venir la Consellería a quitar a los niños de allí y ustedes a correr los metieron en los tilos, ¿de acuerdo? Eso es la verdad, eso es el antecedente y eso es como trabajan ustedes. Ahora voy yo con datos también. ¿Sabe usted que el CRA de Teo también hacen un programa de conciliación veraniego? ¿Sabe que lo hacen en una casa común de Aido? El tamaño, ¿usted sabe decirme si es el mismo, más pequeño o muchísimo más grande que el de Casalonga? Vale, muy bien, porque lo voy a decir. No, no es más grande. ¿Y sabe cuántos niños van a atender a la vez? 88. Sí. Bueno, me están diciendo que es para la fiesta de fin de curso. Da igual, están metiendo en el mismo local a 88 niños para una actividad. Da igual, no es ninguna locura que yo me equivocara en un dato. Lo que le quiero decir es, además, yo estuve allí con la empresa que ganó el contrato en el CRA de Casalonga, valorándola el local. Y no tuvo ningún problema. A lo mejor a las empresas suyas, claro, le interesa decir que sí que hay problemas. No pasa nada, no se preocupe. Y no se olvide usted, ninguno de los padres pueden estar muy tranquilos, casi yo le dije en las llamadas, que si en cualquier momento vemos que los niños están incómodos, están agobiados, que no podemos llegar a dar una actividad, desde luego se buscará otra solución, no hay mayor problema. Pero de entrada, si usted conoce el CRA de Casalonga, hombre, yo la primera vez que fui allí con esta compañera, en una de las aulas había 16 niños y yo no noté ningún mayor problema. Multiplicamos 16 por 4, que son las aulas que hay allí. Vale, no está, por favor, no abramos. Todo el mundo me está diciendo que hay 4. Debe ser que yo no sé contar. Vale, que sí. Que no se utilicen no quiere decir que no existan y que en este caso no se puedan utilizar, Maite. Hay 4. Hay un parque infantil y hay una zona verde bastante amplia, ¿vale? Y poco más voy a decir porque ya dijo todo muy claro la alcaldesa. Bueno, pues llegó esta situación, que bienvenido venga una gran obra como va a ser la del Colegio de Calo, por Dios, y no es por la Diputación ni por el Partido Socialista, desde luego, sino que sí que es por el trabajo y saber dónde, cómo y cuándo de esa señora alcaldesa. ¿Sabe usted? Y después volveremos a hablar de otro punto, no se preocupe. Sí. No, vamos a ver, es que siempre da la sensación, por eso no nos animamos a aportar, porque siempre da la sensación de lo que queremos es enredar y no aportar. Vamos a ver, la idea era, perdón, e vou a volver a falar en galego, é que me vengo eco do castelán do concelleiro. Pero vostede fala o que quere, que hai liberdade, Prefiro aquí falar en galego. Pois fala o que queira, claro, é libre. Vamos a ver, a idea é o benestar dos rapaces, vale? E eu sí que se relacionan as familias comigo, porque non sei se recordades, que son representante municipal no Consello Escolar do Colegio de Calo, vale? Primeiro, eu non era concelleira cando aquel momento, non recordo, eu cheguei aquí e me invitaron ao día seguinte ou aos 2 días a inauguración do centro, ou a semana, non sei, o diverteo xa estaba feito. Non vou a entrar en ese tema porque non era concelleira, por tanto, ese dato erróneo. Segundo, sí, pero eu non era concelleira, esa decisión non foi miña, vale? E eu o único que quería... No formaba parte aún. Yo no tomé esa decisión. Por favor, ¿puedo acercarme a la señora concellera para enseñar una foto? Espera, sí, vamos, sí. Claro, los turnos. Nos entramos en agosto en goberno porque hubo pactos e demais. Eu entrei en agosto en este goberno.
ou no goberno anterior, vamos. A idea non é contrariar, pois a mellor é acertada e nos confundimos nos. A minhas familias se me achegaron polo tema por que non plantexamos que se dividan os rapaces en Recesende e en Casalonga pola comodidade dos rapaces, non nin pola miña, nin pola túa, nin pola das empresas. A única finalidade desta petición é esa, non contrariar a nadie, nin decir que o faz millor. Bueno, pero mira, eu, por exemplo, non te estaba dicindo absolutamente nada de que se achegaran a ti as familias. Eu o que poño en dúbida, e me parece moi raro, Maite, é que falando con todas as familias ninguén diga nada e despois vayan a ti a dicirche eso. Por eso casi che vou a invitar despois a que nos digas, se non che importa, que familias falaron contigo para tranquilizarlas, porque es que hemos falado con todos por teléfono, con todos, absolutamente con todos. No vamos, baixo ningún concepto sería mellor suspenderlo, a sobrepasar un aforo. Evidentemente, acaban de... bueno, es que é así, ademais, que hai 4 aulas. Non estamos dicindo que se utilicen as 4, pero nun momento eventual teñen que utilizarse as 4, evidentemente, con ese volumen de nenos. Todo isto está explicado por teléfono a todas as familias. Así que, de verdad, fala coas familias, que ademais, encantados de que vayan a falar contigo, pero, home, cando lles chamen os concelleiros ou a alcaldesa, concretamente o concelleiro foi o que chamou e lles explica as cousas, tamén que manifesten eso, porque es que entonces, vamos a ver, al final, quen va a gobernar e quen va a decidir somos nós, e nós lo que non queremos risco cero para os rapaces, por eso os sacamos do centro. Dos centros, porque son dous, concretamente. Se podía ser máis difícil, o que hemos conseguido. Así como desta recibín comunicados, da outra eu non recibí ningún comunicado, por tanto, non me podo manifestar. Desta, sí. Como ningún comunicado, perdón? Dos tilos, me refiero. Eu non son representante nos tilos e non, perdón, sí que teño, e non recibí ningún comunicado, ninguna petición de ninguna familia dos tilos, por tanto, non vou a discutir. Bueno, pero despois, se che parece, off the record me contas e me dices que familias, porque vamos a falar con eles e, sobre todo, tranquilizarles. Mires, que non sei se vostedes saben que hai 4 aulas, o aforo se va a respetar absolutamente, e no caso de que, polo motivo que sexa, non pudera ser adiante, nosotros estamos para resolver. Evidentemente, temos máis opcións e, evidentemente, a Xunta de Galicia non nos va a dar autorización se considera que 70 niños e nenas non poden estar aí. Eso cae de caixón, porque evidentemente yo creo que aquí todos os que estamos sentados en calquera partido o que queremos é que os nenos estén ben. Eso cae de caixón. Bueno, alguna cuestión máis? Perdón. Creo que usted acaba de decir que non era concelleira en ese momento. Esto está quitado de la página oficial del Ayuntamiento. Lunes 15 de julio del 2019. XX, Rafael Sisto, alcalde de Teo, e a concellera de Educación, Marta Ergibay. Dígame usted que non está en esta foto usted. Porque sí que está, sí que era concelleira. Vale, gracias, nada. Logo si preguntas, por favor. Seguimos. Ahora o que teño é unha queixa, e é unha queixa que me chegou recurrentemente. Sinto ter que facela, pero é que me transmitiron aínda hoxe varias persoas. E é relativa a concelleira, en concreto de Educación, e é na tardanza en responder ou que non responde. O último que me informaron foi acerca dunha inundación na cociña do CEIP Calo. Se solicitou colaboración e tal cual, e podo enseñar a mensaxe porque a teño aquí, e aínda non se dignou a responder. Eu entendo, as peticións que lle fixen a María sempre tarda bastante, a mí me ten contestado, tarda bastante, pero me ten contestado, pero sí que me gustaría que se respostara antes, con máis, e sobre todo aos particulares ou ao personal dos centros. A ver, a nosa obriga é respostar. Evidentemente, non sei a que obedece eso, ni onde mandaron o mensaxe, entendo que ahora nos lo clarexarás, porque, bueno, a lo mellor pensan que o mandaron correctamente e non o mandaron. Non sei, non vou a falar hasta que vexa as cousas. De todas formas, volvo a insistir o mesmo. Ante unha falta de resposta, cando queren, aquí a xente chama, fala coa alcaldesa, que está disponible para todos os vecinos 24/7.
volvo a mismo, e ti como concelleira tamén de oposición, sobre todo por responsabilidade, non por outra cousa, o teño dito moitas veces, cando sexan cousas urxentes, como é eso, por favor, non esperedes, chamade, porque o que se trata é desto non vas a sacar ningún rédito político, desto o que se trata é de solventarlo, e nós podemos ter un fallo, por suposto, que sí que o último perfecto crucificaron, sabedes cal é a miña frase de cabeceira, evidentemente. Entón, hombre, non hagáis mala praxis, avisar, porque además, se están sufriendo unha inundación, jolín, eso pode paralizar incluso o comedor. Entón, mira, que veñas agora ao pleno, desde cando sabes isto? Chegoute hoxe, e o mensaxe de cando é? É que non manda. Bueno, despois o falamos, sí. Gracias. A última non resposta é do concelleiro de Servizos Sociais. Ainda sigo esperando, fixen outra cuestión por registro, pero ainda estou esperando a resposta do anterior pleno respecto aos datos das escolas infantís. Non recibí ningún dato. Bien, perfecto. Usted me pide unos datos en el último pleno. Bien, y yo le digo que se los voy a pasar. Bien, los datos eran... Quería saber si quedou lista da garda, si se cubrieron todas as plazas, si quedou algunha pendiente. O 16 de xuño era o último día para facer a matrícula, entón eu hasta o 17 incluso non lle debo contestar porque lle estaría dando datos que non son definitivos. Se usted los quiere, pues vale, pero bueno, non lle valdría para nada. Despois teño que dicirlle outra cousa. Teña pensado contestar yo no pleno, porque xa que me preguntou no pleno, pois a xente que nos está escoitando, que nos sigue, teñen dereito a escoitar a pregunta, pero tamén a resposta. Pero teño vou dicir unha cousa, é que na porta do Concello están as listas. Se vai ali, sabe a xente que hai da garda. A mí non me importa ofrecerlle o dato, porque se cadro usted non é capaz de chegar aí, non? Pero ya seguro que os datos están públicos aí. Entón, bueno, si me fastidia un pouco que parece que eu estou traballando como secretario do PSOE de Teo. Vale, despois usted, por favor, despois usted, sí que efectivamente o día 20, ás 23:25 da noite, mete unha instancia que di, por mor de numerosas queixas, me uno a alcaldesa, despois, por favor, fora de cámara me di, porque só hai 2 queixas no departamento, e unha hasta ni siquiera era queixa, era un malentendido, e a outra queixa hasta acabou a señora agradecendo o servicio que se dá neste Concello, pero bueno, entón, seguimos. Pim, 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 pam. Solicito información completa sobre a manevación das solicitudes presentadas e a orde de adxudicación con puntuación e escola de preferencia e adxudicación final. Insisto, día 20 ás 23:25. Usted o día 20, sobre as 12:05 do mediodía, recibiu un correo electrónico de Secretaría do Concello de Teo? A que hora recibiu a citación para este pleno? Claro que non sabe, pues se lo digo yo, porque yo tamén lo recibo al igual que usted y que todos los miembros de la corporación. Pues se recibió ese día a las 12:05. ¿Y sabe qué decía en ese correo? Pues un documento como este. Y en este documento, en el punto 1, dice: dación de conta das resolucións da alcaldía do 23 de maio o 19 de junio, non? De xuño. Que din que é a resolución 618/2025 a 740/2025. Pois os datos que quere usted está aquí, na primeira folla, escoite, na primeira folla do decreto 627, que acaba de ser aprobado hoxe e que ten usted no seu poder dentro do día 20 antes de que mande a instancia. Entón, oiga, sí, os datos, sí, mire, pero é que usted ten o listaxes definitivas e en curso 2025-2026 e a resolución 627/2025. Se vai a Secretaría, non hai problema ningún que a Secretaría ten a obligación de ofrecerlle e facilitarlle esa resolución. Non intente que o meu departamento do que son responsable ou incluso eu lle fago o seu traballo. Non sei se me explico. Sí, claro, e é o que estou facendo. Bueno, a ver, aquí ninguén está ben gratis. Usted está pedindo datos que ainda non son... Venos cobrando ti tamén, claro. Sí, pero non hai problema. Pero usted está pedindo datos que, en primer lugar, insisto, están na porta do Concello. E, en segundo lugar, os datos igualmente que falen de baremación... falle chegar, por favor. Sí, e en segundo... Non, teño aquí. E en segundo dato...
que fala usted da baremación, pois, oiga, tamén son datos totalmente públicos para calquer concelleiro, dende logo, e está aquí. Non hai problema ningún. Despois, se a usted lle preocupa pois a maneira de baremar, non, que sepa que este equipo de goberno non cambiou nada, leva sendo así moitos anos, e pode ir usted ao BOP do miércoles 30 de junio do 2021, que é o número 121, e está aquí ben explicado, para todo o mundo, non foi falta ser concelleira do pedo de ningún partido aquí neste concello. Non se preocupe que eu asudo, non pasa nada, pero bueno, hai traballo que pode facer usted. Sí, o que pediu, si vai explícito, vai. Pero esos datos, a lei de... Bueno, teñe iso deber de sigilo, pero son datos confidenciais, porque date de conta o que estás pedindo. Nomes e apellidos, DNIs, cantas plazas pidieron, pero para que exactamente? Porque as queixas que teño son que non se cumpliron determinadas adjudicacións que foron en primeira petición. Pero eso se obedece realmente a algo certo, o que teñen que facer unha reclamación aquí, porque eso, a baremación a fai os técnicos, e non se cambiou ni unha coma, No dixo eso, Dije que hubiera dos quejas e que unha delas ni siquiera era queja, que era un malentendido. Eso foi exactamente o que dixo, pero bueno, en calquera caso, imos a facer chegar os datos, consultaré coa secretaria, porque sabedes que tedes tamén o deber de sigilo. Entón, o que non me gustaría tampouco son datos sensibles de familias e nenos, E non sei se a moita xente lle faría gracia, pero bueno. Porque vai ser o caso que si que a queixa vai por aí e cando se lle explicou, quedou a persoa, a familia, neste caso a nai, tranquila, e ainda xa dixen antes, agradecéndolle a labor e a entrega do servicio do Concello. Un dos casos era que se concedeu a terceira opción, xa non a segunda. Entonces nos extrañaba, de aí que viñera a petición de saber canta demanda houbo en cada escola infantil municipal, para saber si efectivamente a demanda en algunha se tanta que hai que ir á terceira opción para adjudicar. Entendo como nai que a maioría das familias preferimos, por iso poñemos unha primeira opción, preferimos, o que sería injusto, que xente que ao millor, non sei, é que me parece, se non hai lista de agarda e se non hai problema de plazas, non debería terse que tido chegado a unha terceira opción. Pero en calquera caso, a mí o que me parece pasmoso es que eu, como nai, máis aló de que fale contigo, por suposto, non confundas as cousas. Pero a mí me parece alucinante que teña ese problema e que non chame ao concelleiro de área ou ao equipo de goberno, incluso aos técnicos do concello, para decir, mire, non entendo por que se me dá a terceira opción. Es que eu, como nai, vou a chamar a un concelleiro para que espere ao pleno, para que... Pero vamos a ver. Eu o digo como nai, Vamos. De todas maneiras, é o que dicía a señora alcaldesa, eu non ando detrás dos nomes quen entra quen sale, porque eu non é un problema, non é un deber tampouco político, eu non podo facer nada, hai unha baremación que ti ben sabes, e é o que se respeta, hai uns puntos que o que está no BOP do 2021, que podes acceder a ele, ou se queres asudo, chucho do que teño aquí, non pasa nada, e aí está todo explicado. Despois o que sí que hai un dato que sí que non ofrecemos, non o facilitamos por lei de protección de datos, que é o IPREM, que sería o que é a renta. Se ti ganas máis que eu, nadie o ten que saber, entendes? Queda aí, por eso, hasta nin eu o mí, eu non me vou meter na baremación, solo ver que están as cousas ben, nada máis. Entón, neste caso, vou que ir a terceira opción. Hombre, ti sabes, ou suposo, non digo eu, que as tres escolas infantiles se dividen en 0, 1, 1, 2 e en 2, 3, non? Vale, pois pode darse o caso que, efectivamente, nunha escola infantil, ou en dúas, justamente un grupo desa edad, pois estén masificada, que non creo, pero bueno, se miran máis cousas, entendes o que che digo? Entón, que houve que ir a terceira opción, bueno, pois eu sinto por esa familia, pero é así. A miña Alguna dúda, outra... perdón, simplemente respostar. A miña dúda, ou as dúdas que me plantexaron, imagínate
o supuesto de que pode ser un erro, e o erro podemos cometer calquera. Con isto non estou dicindo... Por eso mismo, porque pode obedecer a un erro, o que non entendo é a postura da familia. Terá que chamar para que lle solucionen o antes posible. E nós estamos aquí para solucionar. E se resulta que, polo que sexa, eso está ben, bueno, pues intentaremos incluso buscar dentro das nosas posibilidades alguna solución. Pero que sentido ten que haya esperado, non sei. Pode ser debido a un erro, imagínate que a unha persona que pideu a escola A se lle adxudicou a 3 e casualmente na A aínda hai plazas. É dicir, esa é a finalidade. Pero sabemos que hai plazas. O sabe ela os de récord. Non sei se hai plazas. Non sei bueno, ningún os datos dato acaban de escolas dicirse que son públicos, pero efectivamente chos vamos a chegar. Claro, e o problema de non ir, mellor dito, non ir a ti, senón que o problema de non ir ao departamento para facer unha... Depois se me das os datos, revisamos, a ver, non hai problema ningún. Porque se poñan Sí, en contacto aquí a con xente, nós. generalmente, cando hai un erro, e sobre todo deste tipo de cousas, de nenos, que todos somos susceptibles de cometer un error. A ver, e os funcionarios tampouco son infalibles, e nos menos todavía. Ti te podes equivocar, efectivamente. Veñen aquí, pero o día seguinte xa, mira, es que teño isto e eu resulta que metí para a escola de patinaxe, bueno, por poñer un exemplo, de Tilos e resulta que me mandades para Calo. Claro, porque hai que solucionarlo, es que non é unha cuestión política, é unha cuestión de solventar, de solucionar, de facer un servicio. Alguna cuestión máis? Eu solo para acabar, creo que acabas de dicir que ti veiches dúas queixas ou dúas reclamacións, ou non sei como dixeche. Aquí me pones por mor de numerosas queixas. Home, gracias, pero se acabas de dicir dúas. Nada máis, bueno, en calquera caso, isto clarexamos agora, for of the record, preservando a identidade dos demais. Bueno, pois damos por finalizado.